Bueno, boas tardes, eu son Roi Nieto. Eu quides saber aquí hoxe na Feira do Abril no Concello de Valdubra, pois é unha regueifa. Entonces o desfile vai comenzar, van entrar por tres grupos, van entrar os nenos, acompañados das aboas, e depois os nosos bailadores. É o que ides a escoitar mentras que entran é unha explicación do que é unha regueifa, non? Un canto que se facía antigamente. Despois imos a recrear unha escena que é a seguinte: un noivo que ven emigrado de Cuba regresa a Galiza e está a súa noiva esperando a que veña el. Entonces os padriños son os que teñen que dar a aprobación da boda. Entonces os noivos van a entrar no desfile e desver o noivo que ven ca súa maleta porque veu de Cuba e vai estar a noiva esperando. Entonces el vai a entregar un ramo de flores e van ser os padriños os encargados de xuntalos aos dous. E así é un pequeno resumo do que ides a poder ver hoxe aquí. Vale. Todo isto aderezado con xoiería, cestería... Exactamente, olvidábame do máis importante: as xoias do taller que fixemos aquí, xoias elaboradas polos veciños, que as nosas irmáns, que incluso eu tamén participei, gracias a Susi Gesto, que foi a Uribeiría, o sea, a Uribe, que lle chaman. Todos os detalles, maletas pendentes, collares, pulseiras, todo é xoiería artesanal que fixemos os veciños de Valdudubra con Susi Gesto. O que lle chaman a regueifa, o pan, as bailadoras que levan o pan na cabeza encima do molido, e a regueifa, que é un cesto, que non sei se o vedes por aí, un cesto así grande que vai todo decorado tamén con xoias.